O subdelegado do Goberno en Ourense, Eladio Santos, reuníase esta mañá cos responsables de unións agrarias para abordar a evolución da enfermidade hemorráxica epizótica na provincia. Logo de que Medio Rural informase esta semana de que aumentaban a 10 as comarcas galegas afectadas pola praga, Santos lembrou que son as comunidades autónomas no caso de Galicia, a través da Consellería de Medio Rural, as competentes en materia de gandería e, polo tanto, é a Xunta, en primeira instancia, a responsable de activar axudas ao sector. O Ministerio comprometeuse a dúas cousas. Conseguir unha vacina, a vacina xa está disponible para todos aqueles que queiran, e establecer unha partida, unha financiación de axuda a todas as comunidades autónomas, a todos os gandeiros das comunidades autónomas que estivesen afectados por esta enfermidade, e eso xa está, a vacina xa está e o decreto está en marcha, simplemente queda finalizar os trámites, o borrador é público, finalizar os trámites a partir de setembro para que estea xa activo. En todo caso, hai que dicir que estas axudas do Ministerio son axudas complementarias para as comunidades autónomas que son realmente as competentes e as responsables para facer as súas propias líneas de financiación ou líneas de axuda. A evolución da enfermidade desde 2022, data do seu inicio en España, está a ser previsible, polo que tanto o subdelegado como os portavoces de unións agrarias insisten en que a Xunta debe tomar medidas. Non se pode utilizar o argumento de trasladar as axudas o ano que ven con efectos retroactivos porque a Xunta ten que facer os seus deberes. E a xente, os afectados, necesitan solucións inmediatas, ahora, e ten capacidade e posibilidade de activar esas axudas. Por lo tanto, é fundamental que a Xunta de Galicia cumpla co que son os compromisos que ten co sector, pero sobre todo que as obrigas, que é dar solución a problemas como que nos toca vivir, por desgracia, fundamentalmente, digo, aquí na provincia de Ourense e unha parte de Lugo, con a EHE. Nese sentido, desde o sindicato tamén mostraron a súa preocupación polo baremo de indemnizacións. É algo que temos que modificar e incrementar porque en sacrificio por positivos de saneamento o baremo está moi baixo, leva prácticamente 14-15 anos sin moverse, non cubre os daños reais que se producen nas explotacións e o que nos parece máis grave e difícil de explicar, que sexa diferente o valor dun animal se morre ou hai que sacrificalo por un positivo en saneamento ou morre por un ataque do lobo, que se multiplica por 5 o valor de indemnización que se paga en caso de que o animal morra porque o ataca un lobo. Nos parece que unha mesma administración, como é a Xunta de Galicia, o que ten que nivelar esas indemnizacións e pagar exactamente o mesmo.